Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Ola, que tal? Como están? Xornada de despedidas a de hoxe no Goberno da Xunta, no Pazo de Raxoi, en a xefatura do Estado. O futuro alcalde de Santiago, Agustín Hernández, deixaba hoxe a Consellería de Medio Ambiente, logo de cinco anos e 59 días no cargo. Esta mañá tomaba posesión a súa substituta, Etel Vázquez, ata de agora directora da Xencia Galega de Infraestructuras. Pouco despois, no pleno do Concello de Santiago, nunha sesión de tres minutos, adoptábanse unha serie de decisións eh, que supoñen cumprir un novo trámite para que Agustín Hernández poida ser designado, poida asumir nunha futura sesión a alcaldía da nosa cidade. Bueno, a imaxe que queda dese pleno de hoxe é a da bancada do PP prácticamente valeira a espera de que tomen posesión os, novo, os novos concelleiros. 7, dos trece edís que ten o PP son concelleiros non electos, un feito no que incidían hoxe dende o PSDG e dende o BNG. Logo escoitaremos os voceiros da oposición en Compostela. Outra cuestión que noticia en clave local e o inflado do censo de militantes na agrupación do PSOE de Santiago eh, está sendo investigado pola dirección do partido en en Galicia e ten que ver que as primarias que se van celebrar para elixir o candidato a alcaldía de momento con dous eh, preaspirantes, dous precandidatos o voceiro municipal Paco Reyes e a concelleira Mercedes Rosso. Bueno, e no Congreso dos Deputados está todo preparado para a proclamación maña de Felipe VI. O rei Juan Carlos asinaba esta tarde a lei de abdicación que entrará en vigor esta medianoite. Dende ese momento Felipe VI será o novo rei. Bueno, son as cuestións das que toca falar hoxe sen esquecer a carreira pola Secretaría Xeral do PSOE con catro candidatos, dous deles con opción os deputados Eduardo Madina e Pedro Sánchez. Bueno, hoxe están conosco na mesa do faladoiro a profesora na Universidade de Santiago, Marisa del Río. Que tal, Marisa? Hola, que tal? Ben vida un día máis. O abogado Xos Antón López, que tal, Xos Antón? Ben E o xornalista Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Benvenido. Gracias. Bueno, pues empezamos eh, polo próximo, polo que nos afecta máis directamente en este momento. Todo apuntaba que ia haber un relevo rápido na Consellería de Medio Ambiente tras o anuncio de que Agustín Hernández vai ser o alcalde de Santiago e así foi. Etel Vázquez tomaba posesión oxe do cargo, 41 anos, enxeñeira de caminos estreita colaboradora de Agustín Hernández. Bueno, o ex e futuro alcalde da cidade, dicía que vai ser seguro unha gran conselleira e dicía que polo que eh, a él respecta pois non podere esquecer estes máis de cinco anos no goberno da Xunta. Felicitar a miña sustituta, Etel Vázquez, unha leal e extraordinaria colaboradora, que non teño ninguna dúbida será unha gran conselleira de medio ambiente e asumirá os retos pendentes con ilusión, con profesionalidade e valentía. Valentía en todos os aspectos, non na súa condición de muller, que eso está dentro da absoluta normalidade, sinón especialmente valentía na súa condición de nai de dous fillos e da que está por vir. Parabéns por iso tamén. Eu e hoxe comenzo un novo camiño, pero sempre, sempre quedará no meu recordo esta etapa intensa da miña vida. Cinco anos e 59 días, sin dúbida, inesquecibles. Bueno, Van ser dando os pasos necesarios para que Agustín Hernández asuma a Alcaldía de Santiago. Entendo que na mesa non sorprende tampouco a designación da nova conselleira, non? Etel Vázquez, era un pouco a que estaba tamén nas quinielas, non, Luis? Figuraba xa nas que se iban facendo, non, estes días? Si, sí, era, era dos nomes que soaba e dentro da consellería, xunto con algún máis, pero era figuraba un pouco no primeiro lugar. A dúbida era se si Feijó optaba pola continuidade ou se si aproveitaba para facer unha remodelación maior de, de goberno optou como parece normal como na era situación. previsible tamén sí, ¿no? na situación na que estamos eh, na, eh, na etapa da legislatura ainda co que falta tampouco ten problemas de goberno, de goberno interno, despois a situación económica ou a situación do país é a que é, pero eh, non hai, eu creo que era o máis eh, previsible e demostrou ser previsible. Tamén hai eh, Feijó, que sempre se di que Rajoy é moi previsible, eu creo que nos teus nomeamentos está sendo igual de previsible o presidente da xunta. Non? E, bueno, eh, polos, eh, polo seu currículum e pola súa dedicación á consellería, pois parece unha persoa a min pareceme pois eh, oportuna para ocupar este cargo, porque ela, a parte de estar coas infraestructuras, que a parte é o mellor máis importante, tamén estuvo en Aguas de Galicia, coñece coñece ben o, o que é a administración. E fíxome aquí nos, bueno, ela fixo unha súas declaracións eh, eh, decía que falaba dunha nova etapa profesional, calificaba, fíxome gracias a calificativo de profesional, cando un cargo político fundamentalmente as dúas, pero ela o tomou como profesional isto da... e aí me recordou que tamén eh, Agustín chegou como profesional a, a consellería xa e non sei a xunta e mm. bastantes anos eh? non sei se chegou como su director xeral mm. ou algo así mm -hmm. e chegaba pois e da empresa privada e da enxeñería que la leva un pouco a mesma carreira Agustín Hernández termina, bueno, termina, non termina, que ainda é novo. Empeza agora a... outra etapa. <laughs> Empeza agora outra etapa, pero unha etapa política pura. No, política pura. No Así part... que a saber que pasa con o Tim Vázquez, No, no <laughs> Partido Popular é o número 3, eh, a Consellería súa, pois, pues, de eh, investimentos, pero tamén ten un peso político importante. entonces bueno, un pouco mellor son vidas paralelas, así con un certo eh retraso unha da outra pola tamén pode aita. E bueno, bueno pois pues, habrá que que ver, pero bueno, eh eu creo que o, o dilema que era estes días era opta por unha opción ou por outra e optou pola continuidade, non? Bueno, ¿no? Supoño, non sei sé si se a Marisa e eh, a Xos Antoñes parece tamén eh pues, unha opción lóxica, non? Dadas un pouco as, as circunstancias que que temos, a ver Marisa, Sí, o... eh Por las circunstancias e tamén por la historia xa dos gobernos que coñecemos eh, do tempo que leva gobernando o presidente da Xunta que non é moi amigo de facer grandes cambios nos seus gabinetes por lo tanto, pois, eu creo que era esperado eh, marcar como, como fixo Luís o carácter técnico da persoa que chega que ocupaba un posto máis técnico realmente de director xeral moi un pouco máis intermedio entre técnico e político pero que agora vai adoptar un posto totalmente político que o posto na consellería ainda con, con unha vocación técnica por decirlo de algún xeito creo que ela no momento que di paso profesional pois pues, se lle escapa un pouco, non? Se lle, se lle vai un pouco a cabeza ao que foi a súa vida profesional, en este momento xa un posto que é eminentemente político e ninguén o discute. Outra cousa será o futuro, Luis, que ti xa lle estás anticipando no, no, non, non no, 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 anticipo, <laughs> no, fillos, no, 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 pero é que, e eh, iso é algo que repito moitas veces, que aínda as mulleres na política non están nos primeiros lugares. Eh, a xunta é paritaria, bueno, ou era, xa era paritaria, técnicamente tamén cando ese 40-60 xa o era, Agora parece que hai máis mulleres que... Bueno, a mín eso tampouco me... é algo que lle de demasiada importancia pero non, ata de agora as mulleres non están nos primeiros postos da, nos postos de responsabilidade políticos, estrictamente no, políticos. Non, tampouco están eh? responsabilidade nas organizacións en xera, nin nas empresariais, no, nin nas sindicais. É eh, dicir no, eh, no, que, no. eh, que eh, sí. o que non, o que xa aproveitando así que entramos no tema das mulleres, <laughs> sí. cando, pero breve, breve, que cando, cando escoitábamos cosas, eh? a Hernández que... nas súas declaracións, bueno, no seu discurso, porque no discurso nos mirábamos un pouco tima e seu cando facía referencia a papel de muller que ten eh, a, a nova conselleira e eh, as súas súa, súa obrigas familiares como dicindo, bueno, isto xa cando chegará o día que xa non hai que explicar estas cousas, non? Eh, pensamos as pues mulleres. Sí, bueno, nos daría para outro debate e <laughs> sería outro programa. A ver, volvendo a, ver, a cuestión que, política, a ver, Xosentón. Eh, Unha situación excepcional como era de Compostela, pois eh, fai que que o presidente da Xunta teña que mudar o seu goberno cando non é algo que lle, que lle guste moito. E, por outro lado, eh, pois Feijó sigue un pouco na súa línea totalmente distinta eh, os gobernos de Manuel Fraga, onde teñan perfiles políticos de verdad, pois gobernos con López Vega, Cuiña, eh, ou outro, outra, verdad? xente que tiña unha, unha vocación política que por si sí solos eh, xa eran eh, persoas eh, influentes e persoas con, con, un, con carisma dentro incluso da, da propia sociedade e Feijó sempre está rodeado pois, de todo o contrario, de, de eh, técnicos, bueno, pero técnicos como os que ten no goberno, eu penso que en Galicia hai miles deles, decir, persoas para ser conselleiros non? Do, do perfil técnico que ten, que ten a Xunta de Galicia, hai moitísima xente moi preparada para esa labor, pero, sin embargo, é unha aposta que el fai, que de momento lle vai ben, verdad? e que non quere políticos eh, dentro do, do, seu, do seu goberno. No? Bueno, eu... O único un pouco rueda e o resto pois, eh, xente totalmente de perfil técnico con un perfil político eh, pois moi baixo. E o que el, ese aposta que, que fai el habitualmente entón, bueno, pois estamos na línea do presidente. A ver, rapidamente, ah, se si no, queres dicir algo. No, simplemente un comentario respecto que decía que lleva, vai bastante ben porque estes conselleros técnicos están dispostos a queimarse por el en moitas ocasións, é dicir, son persoaxes que como non parecen ter moita eh, non especula moito co seu futuro político, entón se queiman moito eh, eh, a, a favor do presidente A ver, Luís, Sí bueno, eu creo que si sí, que a xunta, o PP en Galicia pivota sobre a parte política sobre o presidente que ocupa non sei, o 70% digamos o que... <laughs> do poder político está a Rueda está o portavoz do Parlamento Pedro, Puy. Pedro sí e despós pois, os presidentes provinciais tamén, Barreiro, un Lugo bueno, teñen aí así e, e o resto sí é, é, pero eu creo que xa desde que chegou o Feijo este era a liña que quería marcar un, un goberno xestor non? un, e que é o que se, un, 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 un pouco que se leva nestes tempos e sobre todo cando hai época de crise pois eu creo que o mellor se valora máis, non, non sei, ao mellor o valora bueno, máis a cidadanía. Os, go de... os gobernos históricos no, levaron de... precisamente as crisis, non? Entón, no, o mellor foi falta gobernos políticos, no, onde non se deixen, de gest... non só é xestionar, sino é facer no, política pero dentro do goberno. De administrar goberno. ben, de administ... sí, o pouco que, que hay, poco, ben, pero non se administra, administra Luís. No, bueno, o problema digo, é que non se administra ben, ou no, eso é o que dicen as enquisas, non? E as estadísticas. Bueno, as enquisas non van todos. As estadísticas. Non, non, as estadísticas. Os grandes números non axudan aos equipos técnicos do goberno extraño, claro. de Feijóo, desde logo. Nos, Ainda, por moito que se quera no. facer ver que é un gran xestor e que sempre as a imaxe pública vai ligada a un home e xa cando tomou posesión o primeiro goberno era de, sí. de, de técnico a xestor, non de, no, de xestor a sí. político e vender ese imaxe de esa imaxe de dese tipo de persoa eu non vexo que teña tido ningún éxito nos grandes números en Galicia, eh? Uh -huh. Ver, bueno, son, son, semellantes e mantéñense máis ou menos nas mesmos, digamos, ratios que había no, ver, eh, multiplicou, comparando... multiplicou, a deuda pública por 3 bueno, me temos o paro no, de bueno, España, a población sí, máis pero, baixa que... Pero outros o multiplicaron por 4 bueno, e bueno, quero no dicir, no, que <laughs> é que como, todo é, no, <laughs> como todo é comparando, eu creo que máis ou menos... Bueno, os pero para aplaudir e está... aplaudir tampouco será. No, sí. Bueno, eu non aplaudir, pero algúns datos que se dan aquí son aquí. Non tuvo que acudir nin a fondos de liquidez, etc este goberno, non para débeda. estamos endebedados, ni... bueno, estamos ao 100% sí. de endebedamento. Pero outros cosa... moi políticos como os catalás, pois pues, están ao Hay... 200%. Eso non Hai outra cosa que é moi importante e que, breve todo, que a mi parece -me fundamental en, en Galicia e que, que si sí que, que que son unhas estadísticas moi negativas e ¿no? unas... é o tema de, de que están saindo de Galicia eh, milleiros de ah, persoas pues, pues, eh, para fora, é dicir Eso é un problema porque estamos volto, estamos vendo, eh, en moitas familias que está selleindo a xente, decir, entonces aquí si sí que hai, hai un problema e ese non se está combatindo, pero bueno, eso sería para outro eh, debate. Eso sería ¿no? para outro debate, porque sacades hoxe moitos temas, pero, xa, vamos, xa teño bastantes xa, xa. teño bastantes que eu quero comentar con vos, bueno, estábamos co relevo na Consellería de Medio Ambiente despois desa toma de posesión, había un pleno no Pazo de Raxoi, un pleno de trámite de tres minutos, porque había que notificar unha serie de cousas, eran moitas as que había que notificar, non? A sentenza dos sedis inhabilitados, a súa saída da corporación a decisión das persoas que han na lista de non asumir a súa acta, as que non o quixeron facer, a dimisión de Rebeca Domínguez, que estaba ainda pendente, e logo a proposta do equipo de goberno de Agustín Hernández. Bueno, queda agora que a xunta eh, electoral central pois, envíe as credenciais para que as SDIs poidan eh, tomar posesión das súas actas e logo poida ser elegido eh, Agustín eh, eh, Hernández alcalde. Bueno, a oposición non lle gusta nada que a Meirán de parte dos SDIs do goberno pois, eh, se concelleiros non electos. Era algo no que facían finca peoxe e molos escoitar agora o voceiro do BNG, Rubén Cela, e o voceiro do PSOE, Paco Reyes. O primeiro goberno dunha corporación municipal que ten a maioría dos seus membros como concelleiros non electos e, polo tanto, como concelleiros que non pasaron polo sufraxio das urnas. Eu son dos que penso que esa decisión poderá ser legal, eu personalmente non o teño tampouco nada claro, pero poderá ser legal, pero desde logo creo que a todas luces é un auténtico fraude democrático. Diante da situación na que Agustín Hernández elixe digitalmente a quenes despois llevan votar nun pleno como alcalde, o certo é que nos temos serias serias cuestións a plantexar con respecto á constitucionalidade do que vai acontecer dentro duns días eh, no noso Concello. Pois ti, Paco Reyes, que duda de que isto sexa constitucional, Rubén Cela fala de fraude democrático na mesa, alguén concorda, alguén está en desacordo cos voceiros da oposición, a ver, que... A ver, a excepcionalidade... Se Eu penso que eh, Santiago vive unha situación excepcional baixo todos os puntos de vista eh, tan excepcional que eh, as situacións excepcionais solo se corrisen con eh, decisións excepcionais. E no caso de Santiago, a única decisión en termos e eh, sei ben o que, vou o, o, o que quero decir en termos democráticos é eh, unha comisión xestora unha comisión xestora que xestione sin trampas hasta as próximas eleccións municipais o Concello e a poder ser que esa comisión xestora fora feita por distintos grupos políticos. Esa é a situación excepcional que vive Santiago. Todo o demais, para, para o meu punto de vista, é, é utilizar é, un, unha lei, unha a Loret, e é, unhas normas que se foron dando para unhas situacións que, podían, que se preveían que podían pasar e utilizar esa norma para eh facer eh baixo o meu punto de vista eh un certo eh unha unha precampaña electoral, poñer a unha persona alcalde de Santiago e facer unha precampaña electoral durante nove meses e ser o candidato a alcaldía. E digo máis, eh na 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 propia na propia eh, lista de Santiago hai xente que perfectamente podría ser concellal e, e tuveron tuvieron que renunciar para que entrara xente de fora que hai unha renuncia. Eu poño un exemplo. Se si mañá eu son alcalde, me presento a unhas eleccións e eh e levo unha lista e todos os que van na lista renuncian e, e elixo eh pois 13 13 persoas de fora, que estaríamos diciendo Que a autonomía local eh e a, e, a, e a elección directa dos representantes a través do, e dos representados, está ben feita? Non. Entón, é máis, o Partido Popular, no seu propio partido en Santiago, fai unha comisión xestora. O, sea, o Partido Popular está facendo en Santiago algo distinto o que está facendo ou o que quere facer no Concello. E, por outro lado, hoxe, hoxe a imaxen do Pleno cos concelleiros que non están ali é lamentable. E se alguén quere decir que Santiago de Compostela está nunha situación e que ahora viene un, un galáctico, ¿verdad? que vai a resolver os problemas da cidade, pois eu digo, sinceramente, pois o meu punto de vista, que en termos democráticos pareceme unha tomadura de pelos ciudadanos de Postela. Bueno, pois pues, eu xantón prefería unha xestora, parecerlle a mellor opción. A ver, Marisa e Luís, a ver o que queira. A ver, bueno, eu... <coughs> Estas Palabras que distixes ont a máis da metade concordo con elas e no sentido non sei se é legal ou, ou democráticamente lícito facelo, o mellor legalmente logo é, democráticamente non parece, pero certo que é eh, a única outra alternativa que lles quedaba, entendo que para eles como partido é menos ilusionante, porque é unha oportunidade, está claro, se poden ir facendo coñecer a unha persoa que é un conselleiro da da Xunta na cidade de Santiago de Cara a que os composteláns queran votarlo e podan votarlo nas próximas eleccións. Isto é unha decisión política que está bastante clara, outra cousa é como sente entre os cidadáns. A mín particularmente, o que me parece vergoñento, e ti falabas de vergoña, no pleno de hoxe, a mín o que me parece vergoñento é o que ven pasando no Concello de Santiago nos últimos tempos, é dicir, xa non se trata do pleno de hoxe, o pleno de hoxe é, é reflectir unha situación que tense producido dende os inicios desta legislatura do Partido Popular. Antes de gañar as eleccións o Partido Popular se ha saído dando a campanada con un eh, membro de su lista con problemas eh, legais co, su, co seu coche, isto todavía ten consecuencias agora sobre a figura do que hoxe, o, eh, até hoxe era o, o, alcalde de, de Santiago, temos sete conselleiros Alcalde Indai, alcalde indae, eso, indae. Temos sete conselleiros que están inhabilitados por, tomar decisión, unha decisión nunha xunta de goberno na que non estaban o alcalde e a tenente de alcalde por casualidade, é dicir, eles tiñan que estar tamén nesa xunta de goberno e se estiveran nesa xunta de goberno estarían a súa vez inhabilitados como seus compañeros porque eles non teñen dito que tomaran unha decisión distinta ou que foran a votar de xeitos distintos seus compañeros. Sempre defenderon a actuación dos seus compañeros na no xunta de goberno polo tanto se entende que como son ese sete podían ser estes nove tampouco entendo moi ben que fan estes eh, o alcalde a teniente de alcalde neste novo goberno cando Hernández parece que non respetou as propostas de Currás en canto a formación dun novo, novo goberno. É dicir, entendo que o que está a facer o Partido Popular en Santiago é unha falta de respeto para a cidade de Santiago, como sempre, como sempre. Estes días saía na prensa o feito de que eh, en Santiago temos que congratularnos, solicitarnos, porque Feijó está a decidir, eh, está apostando por Santiago. E digo, eu, eu Até penso así, a veces digo, pois sí, pois Hernández, pois é sí, un consellero, aposte, digo, pero, pero que, que estou a pensar? Entón, que fixo cando fixo a lista electoral o PP en Compostela? Non apostaba por Santiago, claramente, se cando aposta por Santiago é agora. É dicir, o que estivo facendo o PP de Compostela é tomarmos o pelo a todos até este momento no que pretende salvarse como mellor poden. Bueno, a ver que concordan moito Xos Antón e Marisa. A ver, Luís, bueno, ti que pensas? Sí, bueno, eu, en parte podo concordar en algunhas cuestións. O que pase é que eu creo que chegado a este momento hai que resolver un problema. <laughs> eh, e o problema, po, o mellor, se podía resolver de dúas formas. ou cunha xestora e outro con esta situación. Que eu non sei se si é, tampouco, que en plantea que pode ser inconstitucional. Pois a o mellor o van a tramitar e reclamar. Desde no, de no logo, o espírito da e... lei non era para isto. Ah, si, sí, non era por outro motivo, pero pero hai outras leis que se fan por outros motivos e despois son leis que se, que lógicamente son, sirven para todo, non so, non decía lei, solo é para os terro para o tema do País Vasco, non, a lei afectaba a todo a todo a todo o país, non? E entóns eu creo que chegado a este momento que para eu creo que para Santiago máis alá de que isto sexa eh, eh que poidan facer xa unha candidatura de caras ás próximas eleccións e entón, a mí o que me interesa neste momento como compostelano é que o concello funcione de aquí a a un ano, o mellor posible, que se fagan eh a maior número de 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 xestiós e de, e, e de obras e, e, e de funcionamento normal da cidade que funcione o mellor posible. Sí, Entonces... pero non é para dar as gracias, S será para tirar no, das orellas, non para dicir, ah, oh, no, que aposta bueno, fixo feijó das, e tal. Eu creo no que men. das, das orellas habrá que tirar cando se vote non? Oh, e <laughs> a cando se tira das orellas e podemos para se tirar, se tirar das orellas consello, aquí nas... Para eh, o Concello, eh, precisamente, unha xestora, unha xestora de, incluso, vou máis alá, unha xestora donde todos os partidos políticos, onde os pero, ciudadanos de Compostela as asociacións de veciños, as asociacións empresariais, involucren na cidade para tirar na cidade este neste último ano, por que? Pois porque hai unha situación excepcional. Vamos a ver. A por exemplo, creo que porque... é bastante complicado. Non, non é nada complicado, eh, para leva, nada. Leva un Non leva, eh, igual leva, que isto. Leva, leva máis, vale. No. Leva bastante máis. Creo que ten que aprobar o Senado e bueno, no, disolve es, o Parlamento e o no, fai unha proposta ao Xunta eh, e hai unha xestora. outra cuestión, os partidos da oposición non sei ora o que din, pero os que están hoxe no concello non querían xestora. Bueno, pero ese será eso un problema dos partidos bueno, da oposición. Bueno, pero non pero, será un problema de, eh, de no, a, a, aquí estamos falando como pero, do que do que no, lle, do que no, lle bon para para compostar, para compostar. Pois pues creo que os partidos eso, da oposición o que teñen é que ofrecerse precisamente a unha persona como Agustín para decir decir que están aí para, para empurrar e para axudar. Por iso eu sosteño que eu creo, na miña opinión, que mellor que unha xestora é isto. Porque é máis rápido, porque ven un señor que é conselleiro e que iba na lista, e eu creo que é un peso pesado, e eu creo que iso a Santiago lle interesa. Outra cousa que lle se interesa aos partidos eh, no futuro ou non. A mí iso tampouco me importa moito. Pero non? un señor que se acaba Pero... de presentar as unhas eleccións eh, por, este... por a provincia de Pontevedra. É que, a ver, vamos a empezar pero, É que a política, a eso, eu como defendo outro tipo de política a da, Luis, de verdad a ver, é que eu, Os cidadãos que falamos que decir... en planos distintos Non, non, son distintos Mellor falar de un en un, eso é o ideal eh? Para min esta solución É a mellor, a mellor. Bueno, bueno no, Pode haber outras mellores Eu respeto, no, no sé. que sea a mellor para ti Para min é a mellor Das que hai e que, e que, e que algúns concelleiros que se van, non, porque os obliguen a irse, porque queren, eh? non teñen por que renunciar se si non queres, ti si te negas non te vas, eso en principio. Pero aínda así, sendo así, os últimos das listas, sabemos, do 15 pa diante en Santiago, van de recheo, que o, o do 20, non sei. Bueno, sea, pon Santiago en todos sitios, y en todos non? Sitios, básicamente. Pero, bueno, pero aí en entramos no outro problema diferente, o no, claro, problema das no, listas. Por eso, é claro, <laughs> que no, no representativas, que as ellos eso, tienen que ser abertas. Por eso, eu creo que tales como son os perfis, que non teño nada contra deles, pero son xente que iba aí, pues, bueno, pues eso, para derecheo. Eu prefiro que con... viñan, espera, espera, que, veñan as persoas que acaban de, de, de designar, Prefiero a esos que non os que están, sí. eu como cidadán os prefiero eh. Pero que, que durante ese que durante que, este ano nos gobernen eles, eh. Estarás de acordo pues, pues, co que todos, ¿eh? en, a imaxe, a imaxe que traslada Santiago de Compostela, que, capital xa, capital de Galicia, xa pasón, con un alcalde O señor Currás que faise un equipo de goberno que sale nos medios que algun era xa conce, xa se presentou no Palacio de Raxoi como como de deportes, ¿verdad? Pues sí. Foi a falar ca xente e que agora está nesta situación. A, a ver, eh, eh, vamos a ser serios, a min pareceme esperpéntico. Bueno, pero bien. Porque que estará pero, pensando de García de Loza? A min pareceme esperpéntico podo coincidir hasta onde, pero a partir de hoxe e de maña, pois, pues, eu prefiero isto. Eh? Eu que espero que nos nove meses que lle quedan poidan facer todo o que non fixeron nos tres anos e pico que levan no goberno municipal que se estiveron preocupando das súas propias preocupacións. Bueno, eu indo así, indo así, esto... a ver, aparte desas de preocupacións, eu creo que Santiago Comparado con outras cidades, probablemente se poideran facer moitas máis cousas, pero se si comparamos con outras, pois pues, ao mellor en Lugo e en Ourense. Pero eh... que nós no, non podemos compararnos con Lugo ou bueno, Arousa, Luis. Bueno. Sin todo, to... no, no. non quero ofender a ninguén no, de Lugo ou Ourense. No, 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 a Xunta de Galicia que Santiago también. non lle fixo ningún ben de que non está tanto, a fraga, pero eh que vamos é que estamos votando de beros a fraga. En Santiago bueno, particularmente eu creo que si, sí. é que os gobernos de Fraga de eran de máis serios. A Santiago flaco a favor lle fixeron na súa historia, É decir, temos o sistema nulo portuario temos Eh, a a a imaxe turística fastidiada, é dicir, ao no, final Fraga eh facemos ya ola no, todos. Non, pero aí determinado eu aí imaxe e sigamos isto moito, a, pesar que do turista, a pesar sabes que a pesar, que, a que, pesar do Partido Popular, popular ¿no? a pesar do Partido vale. Popular, Luis. Bueno, oye, oye non sabemos do no, no, que falamos. Non quero cortar o debate. O que pasa que non me queda outra, porque sí. hai que facer parada para publicidade, sabedes que é inexcusable no faladoiro, por suposto, e á volta temos que falar de outras cuestións, así que facemos un pequeniño descanso, collemos folgos e volvemos de contado.